Los Santos. Eu pregúntome, Cucaracha, como estás? Hola, ¿qué tal? Encantado. Pregúntome, o rock and roll e a santidade son compatibles? Por supuesto que sí, nos sempre vamos pregonando a nosa idea do rock and roll, que é un rock cristiano, como jóvenes que somos cristianos, estamos moi comprometidos ca figura de Cristo. Cristo non está solo nas iglesias, Cristo está dentro de cada un, na vida cotiá, no cemiterio, en todas partes está Cristo. Queremos lanzar ese mensaxe. Nos somos Cristo tamén. Terminaste? Terminei. Bueno, entonces, vides de Sada, me decías. De Sada. E en Sada, como está a cousa? Bueno, a cousa musical, a cousa musical. Bueno, outra cousa, máis ou menos, creo que saberedes todos como está, lamentable. Algo que nos encanta, porque os artistas na adversidade crecense, que é o que nos pasa a nós, pero a cuestión musical está, bueno, como en todos lados, mal. Pero nos estamos convencidos... Pero pensad, hai movida, porque aquí estuvo el Sueño Azul. Sí, conocémonos. Es decir, que hai grupos, Hai grupos. Nos en particular considerámonos o mellor grupo de Galicia, de España, se cabe, pero bueno, somos conscientes de que hai competencia, pero non nos preocupa. Advirtoche que Modesto era o teclista de Merichel. Sí. Era ese, Modesto. Tamén. Bueno, e aparte da música, ter humor e ter sentido de humor, iso é importante. Importantísimo. Nos, por outro lado, tamén somos jóvenes pre-rafaelistas, temos esa filosofía presente na nosa vida cotiá, o renacentismo italiano, Oscar Wilde, etc. E Visconti. Tamén. E o realismo máxico tamén. Tamén, pero, bueno, menos. Oye, contame, vos que proxectos tedes de futuro? Porque o presente xa se ve. Bueno, nós temos pensado, primeiramente, desbancar os Rolling Stones, que non son tan bons como todo o mundo saberá, aficionado ao rock, e queremos desbancalos, é o que nos propoñemos, humildemente. Bueno, está ben facelo humildemente, porque se facedes con prepotencia, eso podría incluso chamar a atención. Podría. Algún disco próximo así para que os Rolling Stones se enteren de que xa están acabados? De momento somos, como todos os grandes genios de principios de século, uns incomprendidos e non temos sello. Temos unha página web que é www.losantos.es.vg e aí podese mercar a maqueta que nos facemos. E tamén con falcatruada.com. Sí, son os vos amigos e estamos moi agradecidos con eles. Bueno, onde actuades habitualmente? En que sitios? Actuamos alá onde paguen máis de 120 euros, calquera sitio, bodas, bautizos, iglesias, etc. Oye, e por que te chaman Cucaracha? Bueno, é un mote que me puxo a miña moza e quedoume, foronme chamando. Quizáis físicamente, como son redondiño, pequeno, quizáis ten algo que ver. Oye, pensaches aparte de esto da música, porque vamos a terminar ali na parede aquela, como sigas así, porque vaiseme escapando. Pensaches que aparte da música... Que sedes un pouco máis alto que a min... Si, pero non teño culpa, Xa. Isto, vou dicir unha cousa, non é de nacemento, pero colleume o segundo plan de desarrollo. Claro. Entonces, como porque eu son maior que a ti. Entonces, o segundo plan de desarrollo colleume nun momento moi bon. Moi bon, sí, momento moi bon, e cheguei ao 1,84. O millo, o pan de millo. Moi por encima da media da xente da miña idade. Sí. Que máis ben está un pouco máis baixa. É certo. O caso é que, decía eu, se aparte da música, pensastes algunha vez que a música e o humor poden ser algo novo, explosivo, e que, bueno, xa outrora La Trinca, outrora grupos como aqueles catalán, aqueles... Les Lutiers, os argentinos. Sí, Les Lutiers, no, estaba pensando ahora mismo nun grupo maño, que tamén facía música así. Pensaste que a música e o humor que tamén... Sí, bueno, o que pasa é que non soy diferente. Nós temos claro que somos unha banda de rock and roll dura, chicos malos de la calle, partimos de aí. Claro que temos moito sentido de humor que fai falta neste mundo que vivimos. E que tal con os compañeros? Levaste ben? Non hai ningún problema? Moi ben, ele é Bule, o sex symbol do grupo. O sex symbol, sí. Ele é Boogie Boy, Power Bass. Bueno, o sea que os tres facedes un trío... No bo sentido da palabra. Fabuloso, no bo sentido da palabra. Bueno, por no bo sentido da palabra, señoras e señores, quedan vostedes con Los Santos, que non son aqueles galegos dos anos 60 que recordarán algúns dos maiores, senón que son outros santos distintos que veñen dende Sada e que son uns santos, pois, para rezar, como dixo el, e para aplaudir. Moitas gracias. Somos os mellores. Moitas gracias.